A petanca tamén poderá xogarse no barrio do Burgo. O Concello comezou as obras para facer 2 campos na parcela ubicada detrás do pabillón dos deportes municipal, expropiada polo goberno local hai un mes. E xa naquel momento, pois dixemos que a nosa intención era incorporala inmediatamente xa non só ao patrimonio municipal, senón ao desfrute e ao uso de todos os veciños e veciñas. En definitiva, poñela en valor e cun doble obxectivo, non, que era consolidar equipamento deportivo no entorno do pabillón dos deportes e, ao mesmo tempo, poder recuperar ambiental e paisaxísticamente a marxe esquerda da avenida de Compostela. A parcela ten unha superficie de máis de 650 metros cadrados. Ademais dos campos de petanca, o proxecto contempla a construción de varias zonas de céspede, uns viais de xabre compactado e a instalación de mobiliario urbano. O seguinte paso, será a demolición do muro perimetral, non dese muro que está en situación dun tanto abandono, que xa está derribado por partes. Unha vez que teñamos o muro derribado, tocará preparar o terreo, e preparar o terreo significa eliminar pedra, eliminar algún resto por ali que queda que dificulta o nacemento e a plantación da nova vexetación. Haberá que introducir tamén unha maquinaria excavadora para nivelar definitivamente o terreo. E, finalmente, engadir unha capa de terra vexetal, posto que a que hai neste momento está moi deteriorada. A obra ten un orzamento de máis de 43.300 euros, que se suman aos 74.000 que custou a expropiación, todo con cargo ás contas do 2019. O prazo de execución dos traballos é dun mes. Con todo isto, quedaría este primeiro paso de humanización e naturalización da avenida de Compostela cara ao Burgo concluído. A intención do Concello é tamén actuar na parcela anexa. Neste caso, prevese a realización dunha zona axardinada branda, xa que a superficie está cualificada como solo urbanizable.